Tamén podemos levar un mandil que o levaba máis para traballar, que son estes. Son así, máis curtos, pero tamén poden ser de todas as cores. Despois levamos, neste caso, unha chaquetilla que tamén ten veludo e tamén ten que gardarse do revés. Pero, ademais da chaquetilla, hai un xubón que é máis grande e tamén poden ser de moitas cores. Despois, poñemos o dengue, que pode tamén ter abalorios ou ser de outras cores. Este tamén leva veludo. Ten que ir sempre o dereito por riba do esquerdo. E atamos diante. Sempre diante. É importante agora que non queden as lazadas por fora. Entón temos que meterlas dentro. E despois lévase tamén, neste caso, temos un pano branco que levamos no pescozo, pero tamén se pode levar na cabeza. Se fose máis grande, sería un mantón, como pode ser este. Despois, ao momento dos peinados, pode haber moños, pero case sempre son trenzas. E moitos utilizan trenza postiza. E despois, á hora do... o que é as xoias, pois utilizanse moito este tipo de pendentes. E que son os pendentes de sapo, e tamén hai colgantes. En pouquiños casos utilizanse anéis, case sempre cando se fan bailes de bodas.